O que está pasando hoxe neste pleno é moi grave. E vostede é a única culpable. E non o digo eu. Comezábamos o pleno coa ausencia de dous compañeros do Partido Socialista, acaba de haber un comunicado de prensa, onde acusan a vostede directamente de non estar hoxe aquí por vulnerar os seus dereitos fundamentais. Estamos ante a descomposición en directo. Pídolle que se cinxa o punto da orde do día. Estou enmarcando o asunto. Estamos ante a descomposición en directo, do seu pacto de gobernabilidade. Vostede non está aí sentada por sacar nas eleccións 6 concelleiros de 25. Vostede está aí sentada porque chegou a un acordo con 6 concelleiros do Partido Socialista. Ese pacto de gobernabilidade está hoxe roto diante de toda a cidade. Acaban de acusala nun comunicado de prensa de non estar hoxe aquí pola súa culpa. E que, claro, que era unha cuestión de política interna, pois hoxe é un grave problema institucional que afecta as maiorías deste pleno e a imaxe que é o máis importante desta cidade. Vostede foi alcaldesa con 6 votos, máis 6 votos, máis 2. Hoxe ten vostede eses 14 votos. Aquí hai dous compañeiros que non están, non por enfermidade, non están porque acaban de acusar diante de toda a cidade de vulnerar os seus dereitos. Eu insisto que se centre nos contidos do punto da orde do día. Santiago non se merece este circo, señora alcaldesa, Santiago non se merece este circo que dirixe vostede.